As árbores son clave para frear o cambio climático e por iso neste Día Meteorolóxico Mundial en Sanxenxo quixeron aportar o seu grande area. A localidade acolleu esta mañá a plantación de case 200 árbores na contorna do Con da Romaíña, en Nantes. Concretamente 181 árboles que poñemos aquí na zona verde adscrito ao Parque Empresarial, que é na zona do Con da Romaíña, unha zona emblemática e unha zona moi importante cunha riqueza patrimonial para nós, pois envidiable, non? Os exemplares foron plantados polos alumnos de quinto e sexto de primaria do Colexio Plurilingüe de Nantes. Os propios cativos convértense dende hoxe en padriños das árbores. Carballos, cerdeiras, bidueiros ou castiñeiros que dende esta mañá medran neste espazo e que contribúen dende o local a combater o cambio climático. A iniciativa foi levada a cabo en colaboración con Albia. A empresa funeraria pretende con este proxecto reducir a súa pegada. Hacemos desarrollos de proyectos como este Bosque Albia, que en este caso aquí en Galicia, en Sanxenxo, en el que implantamos especies locales de árboles que a lo largo de su desarrollo y cuando vayan creciendo van a ayudar a compensar la huella de carbono que en este caso emitimos nosotros en nuestro negocio, ¿no? Pero contribuye de forma global porque evidentemente nosotros a medida que se va pasando el tiempo iremos implantando cada vez más proyectos de este tipo. Neste espazo botan raíces 178 exemplares, outros tres oliveiras en concreto serán plantadas na praciña da Capela de Nantes. A xornada de hoxe rematou para a rapazada cunha merenda campestre, como manda a tradición das boas romerías na compaña duns gaiteiros.